O prato que imos preparar chámase froitas do bosque. É un prato elaborado con froitas que podemos comer, por exemplo, na merenda. As froitas atópanse no segundo nivel da pirámide alimenticia. Debemos tomar entre 3 e 4 pezas de froita ao día. Hai moitas razóns para comer froita. As froitas son ricas en fibra, vitaminas e sales minerais. Tamén conteñen moita auga e antioxidantes. Están presentes todo o ano e podes facer moitas recetas con elas. As froitas fan que teñas unha vida saudável. Ademais, é doado de preparar e desenvolve a nosa creatividade. É moi divertido, ti tamén podes facelo. Os ingredientes son moi sinceros. Un plátano, un kiwi, unha mazá, unha cenoria e 2 olivas negras. Esta foi a nosa receita. Esperamos que vos guste. Un saúdo dos chefs saudables do CNV.